Porque esta canción é eh, canción de volta ao Cole. Marta Lois, concelleira portavoz de Compostela Berta, Que tal? Moi bo día. Moi bo día, Luis. Además, Un placer estar aquí con vos. Ademais, eh concelleira, creo que vostede acaba de volver ao Cole, non? Estes días. Bueno, xa levo máis de 10 días máis volvendo de dez días. ao Cole e esta semana realmente xa adaptada eh plenamente pese a este bo tempo de verán e sabendo que moitas dos Compañeros e compañeras aínda gardan por polo grupo para a semana, mm. pero moi ben, moi ben acompañada. Bueno, temos que falar de de como se presenta este curso, pero hai cousas que eh que se han se e que están marcando a actualidade destes días. Eh, curiosamente, tanto onte como Antonte, cando tocou este turno de rolda, os eh, portavoces de, de PSOE eh, BNG eh, estaba eh, ainda latente o, o, asunto de Sanduro, os dous decían, coincidían en decir que non, eh, que non había caso, que como moito aquelo era un erro administrativo, pero incidían en falar de que eh, Compostela Aberta de algún xeito estaba participando a circo mediático creado por, por algúns medios e eh, polo Partido Popular. Eh, eh, cae unha tentación Compostela Aberta? Bueno, non concordo en absoluto. Eso creo que aquí dende o primeiro momento fixose de dunha mentira, dun erro material, pois pues, todo unha especie de, de canto exponencial mediático para, para querer persudicar a imaxe en particular de Sanduro e da, da, boa xestión do, do goberno de Compostela Verde. Por lo tanto, non participamos, pero xa un momento que tamén o, o cansanzo e a fartura de cantidade de, de sospeitas que se deslizan, especialmente ás veces por algún boceido do Partido Popular local, pois pues, acaba cansando e eu creo que pois pues, isto foi un pouco unha reacción e eh, Eh, eh comprensible despois de de un acto que non ten, vamos, explicación ningunha que se convertise en noticia. Estamos falando dunha mentira, non? Unha mentira, un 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 breve erro material e que se quiso con eso pois difamar a imaxe de de Xanduro. Vai haber accións si xuídiciais ou ou isto vai quedar no no amago, en eso estudiaremos eh, e logo non se concretará. Bueno, e eh, eh, concelleiro Xanduro tomou moi en serio o que foron as declaracións en este caso de Agustín Hernández e eh, por suposto isto vai ir adiante que non pode sair gratis que a, ao grupo da oposición do Partido Popular cada vez que quera difamar algún concelleiro ou concelleira de Compostela Berta o faga deste modo, creo que non é serio e aquí estamos para facer política a seria non facer circo mediático circo mediático en ese sentido creo que é o que facilitan algunhas persoas en este caso vinculadas a, a este ruido do Partido Popular non? Mm. Compostela Berta está sendo unha das eh, plataformas cidadás eh, que está liderando este proceso de, de, de cambio, ou polo menos de, de tentativa de cambio na, na cúpula de, de En Marea, que, que sabemos, ademais, que se intenta apartar o máis posible das seleccións municipais preténdese que todo eh, este asunto orgánico quede solucionado o máis longe posible da, da, eh, da data das seleccións. Eh, ven de decir, Luis Villares, que vais a iniciar o vindeiro 7 de setembro, pero que ata ben entrado o outono eh, non pensa que polos tempos propios da, da organización isto estea solucionado. É, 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 moi te, é moito tempo, é moi tarde. Bueno, imos, vemo, imos vendo, imos andando. Eu creo que en conxunto hai vontade de que podamos chegar a acordos e resolver unhos prazos que, que beneficien, digamos, o conxunto de, de, das organizacións políticas e, en particular, pois, con postar aberta, como sabes, estamos iniciando este última fase do mandato e nos gustaría bueno, pois, que todos os procesos pudesen estar ordenados para que non haxa ningún que nos, que nos persudique, nese, que nos persudique digamos, no final da etapa eu confío que en este momento está habendo, como sabedes, contactos e reunións regulares e a partir das mesmas e da comprensión tamén dos argumentos e das demandas e prioridades e sensibilidades que hai atopemos un, un punto de, de consenso e de acordo para, para facelo o mellor posible para mm. en Marea, para Compostela Aberta e para nós que nos interesa para, para a nosa campaña en Compostela en Santiago Acaba de decir vostedes que nada perxudique ese objetivo pode perxudicar o momento actual que atravesa eh, en Marea o que van dicindo as, as enquisas da situación do, do Partido Instrumental tanto en Galicia como no, no Conxunto de Estado sabemos que as eleccións municipais son ben diferentes mm. eh, depende moito da figura moitas veces do, do candidato, do, do traballo local pero a marca pode en este caso perxudicar? Non, eu creo que como decía antes Luís, o máis importante é seguir falando, seguir atopando puntos de encontro, ter ese, ese espacio de, de diálogo necesario e se en algún momento pois hai sensibilidades como pois, el óxico dentro das organizacións políticas, hai sensibilidades diferentes pues resolver internamente esas, esas diferencias y por lo tanto entendo que en política hay que discutirlo todo mm. y estamos en un proceso de, de diálogo creo que, que no un tema de, de persubicar sino de avanzar todos y todas juntas para, para un mellor escenario de cara a seguintes eh, convocatorias electorales Por seguir como eu argumento o que diferentes elecciones locais, muchas veces eh, o candidato cabeza de lista eh, o alcalde insiste en decir que él sigue a pensar se repite o no repite. Bueno, eh efectivamente Luis, como sabes, Martiño ten avanzado que vai a informar desa de decisión a finais de deste de mes de setembro, eh despois de falar, pues, cos concelleiros, co, co, coas concelleiras e tamén coa coordinadora de Compostela Berta. e a él, a quen lle corresponde pois pues, en definitiva pois pues, dar e informar dos pasos que queira dar. Pero se si me preguntas a min persoalmente, eh, eh, eso é es o que viña despois, sí Eh o meu grupo de goberno temos todos claros que Martiño Noriega é o mellor candidato, é o mellor alcalde que pode ter esta cidade, é un alcalde Luis Fiable, que ten un liderado moi asentado e, sobre todo, asentado no feito indiscutible do seu traballo continuado, do seu compromiso, do seu aposta polos barrios e tamén polo público. E, en ese sentido, pois, pues, bueno, aquí deixo a, a miña, o meu desexo, que é o desexo de que Martiño se sinta a gusto e que dentro das, das condicións non? Que, e dos, dos temas que van a a pesar, seguramente pesan tamén aspectos ou factores persoais e outros factores de outro tipo, agardemos que se pronuncie en breve e que Compostela pois poda ter o mellor candidato ao alcalde ou alcalde que Compostela merece, que o mellor que Martiño Noriega. Eu, eu supoño que isto que nos está a dicir aquí non só a min, senón a todos os que nos están escutando, xa lle fixeron chegar a él, non? En máis dunha ocasión, ademais, imaxino. Él sabe que somos un grupo eh, guiado, eh, cohesionado, que tra llevamos traballando tres anos o seu carón, que damos conta de que o gran referente imprescindible de transformación social en Santiago, de compromiso, como decía, co público, que Martiño Noriego traballa no seu día a día, que é capaz de chegar a grandes acordos, pero que tamén é capaz de, de enfadarse e reclamar as outras administracións o que é xusto para Campo Compostela cando o necesitamos, e, polo tanto, estes tres anos de experiencia eh, de traballo con xunto seu carón, pues, non nos fan máis que confirmar que creemos que é o candidato mellor posible para Compostela Berta e para a Alcaldía de Santiago Tres anos de mandato, o que queda por diante que xa non é un ano, eh, vai ser, por chamalo así o curso das obras? Ajá. Bueno, ese é un factor e un elemento, unha dimensión moi importante e como sabes, Luís, estes últimos meses xa se vai percibindo tamén eh, na cidade, vai ser o ano, digamos, das, das obras importantes e necesarias tamén para os veciños e veciñas. Non? Temos en marcha eh, proxectos que levaban moito tempo agardando por, por concretarse, que atravesaron, como sabedes, por moitos pequenos atrancos ou dificultades administrativas, pero que xa están en marcha. E me refiro, por exemplo, pues, a reforma da Avenida Vila García, a reurbanización de Castrondouro, a reurbanización das Cancelas e están tamén a piques de arrancar outros moi importantes que tamén teñen que ver coa accesibilidade como é o propio ascensor de Triacastela non? Sabemos que estas obras durante estes meses e agardemos que non chova van a xerar unhas pequenas molestias pero ao final delas creemos que son en primer lugar, débedas pendentes cos barrios e con Compostela e que van a mellorar a calidade dos veciños e veciñas. Por lo tanto, sí, obra pública e unha obra que está pensada eh, dende unha perspectiva que eu creo que é adecuada. É dicir, son, non son grandes obras que se diseñan nos despachos dos políticos, as políticas son obras demandadas polos veciños e veciñas, pequenas obras que podan mellorar, como decía antes, a calidade de vida dos, dos cidadáns. E, lo tanto, que fixemos durante estes últimos tempos, pois pues, é, eh, por unha banda, unha gran auditoría cidadá que nos trasladasen esas necesidades polos barrios, tamén levamos a cabo como sabes, a o Sao Vivo donde eh, dábamos a cara vamos a seguir dando a cara para que os veciños e as veciñas nos conten o que realmente se, se precisa e prioritario e decir que se diseñe dende a propia veciñanza hacia arriba e non dende os despachos hacia os barrios en función de outros criterios polo tanto, eh, eu creo que estamos moi contentos de que a xente siga demandando e que nos la de esas esas necesidades e a nosa a noso proxecto en ese sentido de Compostela Faxi a ti, é o goberno de Compostela aberta eh, destina os recursos públicos para as obras pequenas e necesarias e non grandes obras eh, que, digamos, puderan ter outro tipo de réditos eh, electorais en outros tempos que ah, afortunadamente se apasaron en Compostela. Algúnas das grandes obras, <laughs> das que requiren de, de outras eh, administracións están xa en marcha, por exemplo, a Intermodal o mesmo, a Xunta Local de Goberno vende aprobar, a aprobar o proxecto de redacción dos accesos despois de do enésimo cruce de declaracións entre eh, a conselleira e o alcalde. Pensa vostede que isto vai ser eh, o día a día dende aquí a Tamayo? Bueno, o gallá chega un momento que, que, que esto cese, non? Porque realmente non se entende moi ben que Etel Vázquez continúe a, eh, acusando non ao goberno de Santiago de atrasar o proxecto da intermodal que únicamente o que fixo o goberno de Compostela Aberta, hai que aclaralo que, que os ointes, as ointes nos escoiten e eh? eh, queríamos o mellor proxecto, un proxecto de calidade eh, que, garanti, que garantice a accesibilidade e que esa pasarela se esa a mellor pasarela para Compostela e, polo tanto... Pero, pero houve rectificación nas últimas horas, como dixo a Xunta? Houve cambio neses reparos que non os eran? Non, é, eh, eh, simplemente que Etel Vázquez eh, ten unha especie de obcecación en este momento con, con criticar ao goberno de Compostela aberta e non querer eh, non querer entender que ás veces pararse a pensar en mellorar un proxecto é o que necesita Compostela, non? Eh, eu creo que eh por exemplo, a solicitude de de que se instalen dous ascensores en vez de un sería moito é moito mellor para Compostela. Estarme avisando sí, de que teño que Sí, que que, ir que cortar, concelleira, aquí che, porque a unha a unha vale. chegan as noticias. Marta Lois, moitísimas gracias, Sorte neste curso que comeza. Moitas gracias, un placer, Luis.